As cantigas son as composicións medievais máis importantes da lírica galego-portuguesa. Foron escritas entre os séculos XII e XIV e tiñan letra e melodía porque eran obras destinadas a seren cantadas. A gran desgraza das 1800 e pico cantigas que se conservan é que só se coñecen 6 melodías completas, as de Martín Codax, e fragmentos doutras 7 máis de Don Dinís. Entón, non é posible recuperar as cantigas medievais profanas. Xa vos adianto que existe un xeito relativamente satisfactorio para solucionar o problema: o contrafactum. Todo o mundo sabe o que é un contrafactum, aínda que non oíra esta palabra na súa vida. O contrafactum é unha técnica de composición musical que consiste en substituír o texto orixinal dunha obra por outro alternativo. Sabemos que o contrafactum era un recurso de composición musical tan habitual no mundo dos hogares como hoxe en día, especialmente no mundo da publicidade. Sabemos que podemos recrear as cantigas profanas para podermos cantalas, pero de onde sacamos 2000 melodías medievais? E máis, existen melodías medievais da época das cantigas? Pois sí, aínda que só quedan unhas 400. Sabemos que foi un rei moi culto, promoveu a edición de moitos libros sobre ciencias e artes. En concreto, un dos seus libros máis famosos é As Cantigas de Santa María. Alfonso tiña moito interese neste libro, porque quería ser nomeado rei do Sacro Imperio Romano e pretendía que o Papa Gregorio X apoiara a súa demanda. Así que contratou a algúns dos mellores trovadores da época e meteulles moita presión para facer un libro maravilloso, con máis de 400 cantigas en honor a Virxe María. E cal é a forma máis rápida de facer cancións? Si, adiviñastes, o contrafactum, doado. Quitaron os textos das cantigas profanas e substituíronos polas novas letras marianas. Poderíamos dicir que o traballo musicolóxico que presentamos consistiría en andar o camiño inverso ao seguido polo rei sabio na elaboración das cantigas de Santa María. O reto que asumimos é de conseguir emparellar algúns dos textos correspondentes ás cantigas profanas con algunha das 429 melodías das cantigas de Santa María. Esperamos que a desfrutedes e que nos axudedes a difundir estas novas bellas cancións, ou incluso que vos animedes a facerdes os vosos propios contrafactos.